En vista da necesidade de prazas de aparcamento existente no casco urbano, Boironovo volve reclamar a apertura do aparcadoiro da Boqueira da Negral. Vemos totalmente inexplicable e incomprensible que un parking como este, o parking de A Boqueira, pois permaneza cerrado sin ningunha razón despois de tantos anos, non? Entenden que é un servizo público que debería estar funcionando e non supeditado ao rendemento económico que se lle poida sacar a esta instalación que actualmente fai as veces de almacén. Non ten sentido tela pechada, ahora mismo funciona como almacén, entendemos que si se poden guardar os coches de obras e os coches de xardineiros e aparte nin siquiera se usa todo, que só se usa unha pequena parte, con máis razón darlle servicio á xente, non, que ten que, sobre todo nos meses do verán, pois pasarse largos períodos de tempo buscando onde aparcar. As persoas que queiran participar na campaña a prol da apertura do parking poden asinar nos distintos puntos físicos que habilitará Boironovo en todas as parroquias, así como a través dunha ferramenta digital no Facebook da formación política. Iniciamos a partir de hoxe unha campaña a prol da apertura do parking da Boqueira da Negral que vai a consistir nunha recollida de sinaturas tanto a través do noso Facebook, donde teremos habilitada unha ferramenta digital para que os veciños e as veciñas do noso concello podan deixar de manifesto a necesidade da apertura deste parking, pero tamén faremos un contacto persoal no noso concello coa cidadanía de Boiro a través dunha recollida de sinaturas, a través de mesas que colocaremos tanto no mercadillo municipal como na rúa peatonal ou como tamén nas parroquias. Boironovo decidiu dar voz aos veciños tras 3 anos nos que non conseguiron a apertura do parking, nin a través de mocións, nin reclamando a súa inclusión nos orzamentos municipais. Agardan así que a participación cidadá teña máis peso ante o goberno local.